O voceiro de Marea Cidadá de Noia, Manolo Seijas, ven de exixirlle ao goberno municipal que licite neste mes as obras orzamentadas dende o ano 2015, con cargo ao POS e ao PAS da Deputación da Coruña, que segundo el aínda non foron executadas. Dende a formación denuncian os continuos aprazamentos destas actuacións. Foi no ano 2015, no mes de outubro, cando estas 4 obras, as beirarrúas da Ponte de San Francisco, o saneamento do Ousoño e da Barquiña, o arranxo de Campo das Rodas ou as beirarrúas da Avenida da República Argentina, pois se dotaron cun orzamento que supera os 600.000 euros para estas obras. Entendemos que 2 anos despois de que se orzamentaran, Noia é o único concello de toda a provincia da Coruña que aínda non executou esas obras. Dámolle un ultimátum para que neste mes saque a licitación estas obras, ou senón teremos que acudir á Deputación da Coruña a pedir explicacións de como se están continuamente aprazando o cumprimento dos distintos prazos que ten marcada a propia Deputación para executar estas obras. Noia non pode estar sin unhas obras tan importantes e tan necesarias 2 anos sin executar e cunha parálisis sistemática do goberno do Partido Popular. O voceiro de Marea vai máis alá ao sinalar que o Concello só se interesa en sacar adiante aqueles proxectos que son de adxudicación directa, algo que, segundo el, levanta sospeitas. A única razón que se comenta é que non son capaces de sacar a licitación a concurso, entón, como a Deputación nos exixe que ten que haber un concurso onde se presenten as empresas. Aquí hai unha sensación de que simplemente se están sacando as obras que son de adxudicación directa, é dicir, que simplemente pois ti nomeas a empresa que queres que faga a obra. Entón, cando hai que quitar un concurso, pois decídese retrasar sistemáticamente para quitar as obriñas pequenas de menos de 20.000 euros que a administración che permite sacalas a dedo, por así decirlo.